Como voceiro do Partido Socialista, Manuel Cuíña tivo tamén palabras para Fernández Viéitez. Hai unha palabra no dicionario que significa pícaro, bribón, desvergonzado, que é sinvergüenza, que eu creo que lle viría ben a esta persona. Os outros 4 exedís populares tildounos de trastos inútiles politicamente falando e sobre Javier Cuíña. O señor que a mí máis me defraudou porque eu, de verdad, houve bastante tempo que creía nel, algún error temos que ter todos, que creía nel e botei bastante tempo convencido de que era unha persona sincera. Desde que na última reunión que tuvemos me dixo a cara que lle daba pena, teño que deixar de creer nel porque a mí non me dá pena ningún deles, nin quero darlle pena a nadie. Pola súa parte, o edil nacionalista, que mostrou a súa repudia á moción, fixo un chamamento á coherencia, á cohesión e á dignidade. Desde o primeiro momento non existiu coherencia ao se integraren mazás verdes e mazás podres nunha lista chamada socialista que xa era fiel reflexo e mesmo premonición do seu devir actual. Faltou tamén cohesión porque nunca houbo tentativas de manter diálogos, debates abertos entre todas as forzas políticas, tal como se exixiu desde o principio. E, sobre todo, falar entre os mesmos membros dun grupo. Rodríguez da Torre culpou a todos os compañeiros da corporación de estrepitosos culpables da situación. PP, ex-PPs, Roucho, conspiradores, avalades e xustificades a corrupción que supón presentar esta moción de censura. Isto sí que é morrer matando. Boa viaxe, longe. Javier, non houbo ética nin escrúpulos. Faltastes a dignidade política outorgada na confianza depositada na lista que compartistes cos que censurades. Ofelia, 3/4 do mesmo canto a ética, os escrúpulos e a dignidade política. He visto que a vinganza é un prato que se serve frío. Paula, Manolo, Loli, as ansias de poder, o individualismo actoral no papel de mando, levouvos, a ser líderes, lideresa, dun cambio tan esperado como fallido, e en resultas contas arrogante. O mundo non se empeza nen se acaba no Concello. Gerardo, encantador de Serpes, director, mestre e músico da grande ópera prima que supuxo este xuntoiro do desastre.